María, ¿qué te sentas más? ¿A un barco que se parece un veleiro? En concreto, un veleiro verde. Un veleiro Que verde a de nova. manualidades, parece. Bueno, porque este é o tipo de ilustración que utilizan, é tipo collage, pero realmente trátase do novo de María Fumasa. Xa temos presentado outros Oh, anteriormente, é sí. un proxecto, a verdade, que moi interesante. E neste caso, María Fumasa, o veleiro verde, o título ven a conta de que precisamente esta canción pues está dedicada ao Rainbow Warrior de Greenpeace. Por eso se chama o A veleiro veleiro verde. verde. María Fumasa percorre, iba a decir o mundo, pero casi casi o mundo, ¿eh? Igual parece moito, pero casi casi o mundo. Mostrándonos ou ensinándonos cancións que van sobre amizade, sobre igualdade. A idea partiu de Rui, que é un neno con discapacidade, e arredor del, a xente que estaba ao seu arredor, pues, veu que a música lle daba, non sei, azos, digamos, para seguir adiante, non? Algo Que así. reaccionaba moi ben ante a música, e entón o que fixeron foi este proxecto, María Fumaza, que xa che digo, leva, esta xa é o cuarto libro CD que sacan, non? E, bueno, aproveitaron o que estamos co do medio ambiente, con este problema que O reciclaje, temos isto, pois o cuidar veleiro verde é o cuidar o título, pero mundo. fala dunha chea de cousas. Cada canción é dun tema distinto. Incluso unha delas é o protestóns que suelen ser os adolescentes e que seguramente fomos nós no seu momento. Pois sí. Pero un deles, unha das Eso cancións é unha, é así, é vamos, que a min unha chama a atención verdade porque é así, é algo así absoluta. como Das poucas, canción protesta, mira, pois titúlase é que ademais. sí, é que é así. Non, Non non, ves, é moitos non que recordamos como fomos. non ves, a miña opinión non é unha pompa de xabón, tela que atrapar antes de que vayas topar. Non mola que fales con nais e pais dos cambios hormonais. Non mola, protesto. Sabes, Bueno, bueno, unha canción protesta protesta. que tamén que non está mal, Bueno, pues trae non? máis cousas, é que Sí, che trae digo, de todo, María. pero bueno, tocar esos temas tamén está ben, eh? Saber que temos que escoitar os adolescentes e que os adolescentes teñen que Que tomen calar, conta, teñen que calar efectivamente. e tamén teñen voz, pero tamén teñen que calar moitas veces. Pois bueno, nada, un pouquiño de música que non ven nada mal. Ademais, temos as letras para aprendelas e cantar con este María bonito libro Fumasa. de María Fumasa.